A primeira delas, dotada con 19 millóns de euros, irá destinada ás PEMES dedicadas á transformación de produtos pesqueiros e da acuicultura. O obxectivo das axudas é mellorar as súas instalacións con proxectos de aforro enerxético, mellora da seguridade e hixiene e saúde no traballo. Tamén serán subvencionables as actuacións relacionadas coa transformación de produtos de acuicultura ecolóxica e coa mellora dos procesos e sistemas de xestión. A segunda convocatoria destinará preto de 11 millóns e medio de euros para a mellora da produción e eficiencia enerxética das empresas acuícolas. Os potenciais beneficiarios serán bateeiros, confrarías e acuicultores que promovan unha actividade sustentable. Así, subvencionaránse proxectos para diversificar a produción ou modernizar as instalacións, incluindo a adquisición de equipos. Tamén se financiarán investimentos na mellora da calidade dos produtos ou que incrementen o seu valor. Son unhas axudas que van dirixidas ás pequenas e medianas industrias de transformación de produtos do mar, tamén para os produtores de acuicultura, tanto do mexillón como das empresas de acuicultura que están ubicadas nas zonas terrestres e marítimo-terrestres e persiguen mellorar a súa competitividade, mellorar todo o que ten que ver ca gestión do medio ambiente e tamén todo aquilo relacionado ca seguridade e a saúde laboral dos traballadores que nelas desenvolven a súa actividade e conseguir mellorar a cadena de produción dos diferentes produtos que se elaboran nestas industrias. As bases de ambas as súas convocatorias publicaránse nas próximas semanas no Diario Oficial de Galicia.